coches como estes Corvette dos anos 63 e 58 percorrerán a provincia este ano no Rally Terras do Incio, que conta unha vez máis co apoio da Deputación. Poñemos 3.000 euros para a celebración deste rally turístico pola provincia de Lugo e creo que é unha oportunidade máis de dar a conocer non só en Galicia, sino creo que en toda España, pois a nosa provincia. Na compaña destas dúas xoias antigas do volante, presentouse na Praza de San Marcos a quinta edición desta cita turística que reunirá a 25 destes clásicos de toda España. Quixéramos convidar a todos a vir o Incio o día 6 de xullo. Ali se expoñerán estes maravillosos clásicos e tamén, como non, invitarvos a que sigades de preto as aventuras deste rally, desta quinta edición do Rally Terras do Incio, que seguramente non nos vai a defraudar. Os participantes que arrincarán de Astorga o 5 de xullo rodarán durante 3 días pola provincia coñecendo a nosa riqueza paisaxística, patrimonial e cultural. Pasarán pola montaña luguesa e a Ribeira Sacra con paradas no Incio e a capital, onde se expoñerán os vehículos. Estaremos en Quiroga, subiremos toda a Sierra del Caurel, posteriormente nos quedaremos en Incio, en el Ermida Rural, e despois vendremos el viernes, estaremos aparcados aquí en la Diputación de Lugo, desde la 1:30 hasta las 6 de la tarde aproximadamente. Os clásicos rematarán o seu percorrido por Terras Vilalbesas.